A Festa da Historia anuncia a recuperación do tradicional certame de pintura rápida que non se celebraba desde o ano 2019. Esta será a 10ª edición do certame, unha das actividades máis valoradas polo público e polos artistas participantes. O concurso terá lugar o venres 29 de agosto, dando comezo ás 10:30 e finalizando ás 6 da tarde. Durante ese tempo, os artistas deberán realizar unha obra pictórica inspirada nos espazos e na esencia histórica de Ribadavia. Poderán concorrer ao certame todas aquelas persoas maiores de 16 anos que así o desexen. O tema será Ribadavia e a súa festa da historia e os cadros deberán reflexar algunha escena de inspiración medieval. A obra deberá pintarse in situ, no lugar elixido polo propio artista. Non se aceptará a realización de obras baseadas en fotografías ou outros soportes similares, podendo ser motivo de descalificación o feito de non pintar directamente no espazo e momento establecidos. As persoas interesadas en participar deberán inscribirse previamente antes do 26 de agosto. O certame busca promover a creación artística ao tempo que se pon en valor o patrimonio e a historia de Ribadavia.